O Congreso vén de rexeitar a proposta para reducir a taxa de alcoholemia ao volante, unha medida que buscaba limitar aínda máis o consumo de alcohol antes de conducir. A rebaixa da taxa de alcoholemia para os condutores proposta polo PSOE non saiu adiante na Comisión de Interior do Congreso dos Deputados debido aos votos en contra por parte do PP, Vox, a Esquerra Republicana e a Unión do Pobo Navarro. A iniciativa, que buscaba reforzar a seguridade viaria, implicaba reducir a actual taxa de 0,5 a 0,2 gramos por litro en sangue. O debate chega nun contexto no que o alcohol segue presente en moitos accidentes de tráfico. Arredor dun 34% dos condutores falecidos en 2025 estaba baixo os efectos do alcohol. Na rúa, a medida xera opinións diversas, aínda que moitas persoas ven con bons ollos unha redución da taxa actual. Yo considero que debería de bajar más, porque yo considero que hoy en día más gente coge el coche o cualquier vehículo, pues bebido. Yo creo que estaría bien hacerlo, porque sí que es cierto que a veces con que salgas y comas y te tomas algo ya te da la tasa, entonces en ese sentido. Creo que a xente ten que ser consciente de que conducir baixo os efectos do alcohol ou outras drogas é un peligro, entonces que a min o goberno se meta sobre o que non ten que facer a xente non me gusta, pero como a xente tampouco é moi consciente do que ten que facer, pois hai que tomar medidas. Algúns cidadáns consideran que baixar o límite a 0,2 podería axudar, pero tamén hai quen non notaría a diferenza. No sé si cuánto es suficiente para que no dé un ciudadano, pero bueno, algo se notaría. Non creo que haya un cambio demasiado drástico. Ou é cero ou non é nada. É que a mí non me parece lógico. Non se nota tanto de 0,2 a 0,5. Así mesmo, tamén se defenden medidas máis contundentes, apostando por unha taxa cero. Sí, quizás sí. Ou todo ou nada, así de claro. Non podemos andar con medias tintas tampouco. Ou non bebes ou bebes. Aínda que tamén hai quen pensa que a taxa cero non se chegaría a cumprir de todo. Es que yo creo que eso va a ser imposible, que nunca se va a llegar a que nadie coja el coche ni un poquito bebido, ¿sabes? Mentres a proposta queda polo momento paralizada, na rúa hai unha idea que se repite. Reducir o consumo ao volante segue a ser clave para evitar accidentes e salvar vidas.